benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Hoxe cociñamos con educación infantil. Ola, benvidas e benvidos á Radio Clementina. Hoxe, os nenos e nenas de educación infantil estamos na cociña. Imos facer unha receita moi especial. A receita para unha familia feliz. Antes de comenzar, necesitamos preparar os ingredientes. Axudádenos, pequenos cociñeiros e cociñeiras. Atentos e atentas. Unha cullerada grande de amor. Un chisco de risas. 2 pingas de paciencia. Un prato cheo de picos. Un anaco de axuda. Un pouco de tempo xuntos. Unha pizca de xogo. E moita alegría. Unha chea de apertas. Un sorriso grande como o sol. Engadimos tamén moitas palabras bonitas e recordos que cheiran a felicidade, sen esquecer un montón de garimo. Elaboración. Mesturamos todo con moito cuidado. Engadimos unha boa dose de cariño. E cociñamos a lume lento para que o amor non se queime. Mentres agardamos, lembramos algo moi importante. Hoxe celebramos o Día da Familia. Xa temos lista a nosa receita. A receita dunha familia feliz. Proba un cachiño e verás que rica está. ¡Feliz Día da Familia! Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola.